tamén temos o que se chaman yellow flags, que son factores psicolóxicos, emocionais e sociais asociados á patoloxía, que en esta patoloxía de columna, digo porque, para que esta tal vez seña desde un punto de vista de educación para a saúde tal vez a diapositiva máis importante desta presentación, é moi frecuente que este tipo de patoloxía afecte desde un punto de vista psicolóxico e emocional, pola súa cronicidade, pola súa discapacidade, pola discapacidade que provoca, e que acabe provocando un círculo vicioso no paciente que cada vez se fai máis pequeniño e do que é moi difícil salir se un tratamento, unha educación para a saúde correcto. Por tanto, ter en conta isto. Ademais, incluso hai blue e black flags, que serían xa incluso, xa non sociais, sino factores ocupacionais, factores incluso litixiosos de baixas laborales, de incapacidades, etc. etc. Todo eso influe na patoloxía. Fan, tanto as yellow flags como as black flags, fan que desde unha patoloxía que principalmente era somática ao principio, ou mellor, con pouca alteración estrutural, pero somática, esos factores xa psicolóxicos, emocionais, sociais, ocupacionais, laborais, van facer que se faga crónica, que se perpetúe e que se agrave. Por tanto, é unha das patoloxías nas cales este tipo de factores externos ao obxectivo estrutural somático son casi tan ou máis importantes que os estruturais somáticos. Entón, isto é importante telo en conta para tratar os pacientes, porque ningún paciente, aínda que a cirugía seña perfecta, se non temos en conta estes factores, o paciente non vai a mellorar.